dar a coñecer os tipos de violencias que existen para identificalas e previlas. Este é o principal obxectivo do protocolo para a prevención da violencia nos ámbitos de ocio que ven de elaborar o Concello de Boiro. Este protocolo é, ao fin e ao cabo, un método a seguir, unha metodoloxía para detectar, saber previr e saber que facer en casos de violencias sexuais, machistas ou LGTBI-fóbicas. O documento, redactado pola criminóloga Débora Viturro e coordinado polo CIM, está baseado nun estudo da Universidade da Coruña que avalía os espazos de lecer considerados menos seguros para cambiar esta tendencia a través da concienciación e da prevención. Xa ven dunha labor previa de investigación e de algúns traballos que levamos feito da man tamén de docentes da Universidade da Coruña, como foron Estefanía Calo e Estefanía Tarrío, que xa fixeron previamente unha labor de traballo con mulleres para ver aqueles espacios nos que nos sentíamos seguras, detectalo e intentar crear un Boiro máis seguro, e do que salieron algunhas conclusións que están agora recollidas en este protocolo actual. Unha vez se detectan, pois a xente dos locales pretendemos que consigamos formalos no momento no que se poña en práctica este protocolo para que saiban como deberían actuar, como deberían atender á víctima, se sería necesario desaloxar ou non, que medidas se pode tomar para previr futuras violencias. O protocolo está a disposición dos distintos locais de hostalería, así como asociacións relacionadas coa mocidade ou comisións de festas, como un recurso formativo que permita crear unha rede de espazos seguros e libres de violencia no ocio. Os locales de hostelería e comisións de festa e tamén asociacións para saber como actuar en caso que se produzca un episodio de violencia machista.